Que tal, como están? Benvidos a un novo preguntoiro. A semana pasada celebrábase o Día do Usuario e da Usuaria das Bibliotecas e por iso hoxe na nosa entrevista queremos achegarnos neste caso a Biblioteca Pública de Santiago. Ángel Casal, acompáñanos o seu director Jesús Torres. Jesús, benvido, moi boas. Hola, que tal? Boas tardes. Bueno, imos agora falar dese Día do Usuario, pero quería centrar un pouco o que é a Biblioteca Pública Ángel Casal. É unha biblioteca xestionada pola Xunta, que ademais este ano está desde celebración, porque cumpre 10 anos. Ti levas uns meses, dende o verán, xestionando esta biblioteca, así que pregúntoche antes de nada un pouco que te atopaches, como resumirías estes meses que levas á fronte desta biblioteca? Pois, a ver, a biblioteca é unha biblioteca realmente magnífica, penso que probablemente a mellor de Galicia, das mellores do Estado. Atopeime unha biblioteca que funcionaba moi ben, unha biblioteca que estaba moi ben posicionada na cidade, con unhas instalacións magníficas e con un equipo incluso mellor. Eles me acolleron moi ben, eu penso que tamén conectei moi ben con eles e ao recibimento eso só teño boas palabras e agradecementos polo fácil que me fixeron chegar tanto o traballo heredado da anterior dirección como que fan os nosos compañeiros actuais. Bueno, pois imos a ver como funciona, non? Unha biblioteca. Neste caso, decíamos a semana pasada, o xoves celebrouse o Día do Usuario e da Usuaria, fixestes algunhas actividades así conmemorativas ou para celebrar un pouco esa xornada. Unha delas era nomear os socios de honra, ou un pouco esa xente que máis asidua ou que vai máis á biblioteca. Contanos un pouquiño como foi esta actividade. Todos os anos, como ben dís, o día 11 de xaneiro, coincidindo co aniversario da inauguración da Biblioteca de Galicia, celebrase o Día do Usuario dende 2014, e o que aproveitamos é para recoñecer o que é a nosa razón de ser, que son os usuarios que se achegan a nos, pois é unha procura da lectura, do libro, de outras actividades culturais, de todo o que vimos ofertando. Recoñecemos no período dun ano, recoñecemos a 3 socios de honra adulta e 3 socios infantís que son os que máis préstamos fixeron o ano anterior. Entonces, facemos un acto conmemorativo que non é máis que eso e, damos o privilexio de que van a poder sacar de cada vez uns poquinhos máis de ítems en cada préstamo e, ademais, levar unha doazón de un lote de libros que nos dou a Secretaría Xeral. Bueno, pois ese recoñecemento, porque non sei eu se hai moita xente que é asidua, que son, ia dicir clientes non usuarios, neste caso, que van moito á biblioteca. Sí, a verdade é que sí, que hai un grupo deles que sí que, incluso vas pola biblioteca e xa che coñecen, a pesar do pouco tempo que levo, pois sí que xa tes un trato moi persoal con eles, pero, nos registramos cerca de 1500 visitas cada día. É unha biblioteca que ten moito uso, moita demanda, sobre todo agora en datas de exámenes e demais, que, o terceiro andar é un espazo de silencio total e nunha situación de confort moi boas e que empregan moitos os usuarios universitarios tamén. É que sempre que pensamos nunha biblioteca, o mellor sempre nos centramos en bibliotecas para os universitarios, cando están de exames, que van a estes espazos a estudar, ou bibliotecas para ir a coller libros, préstamos de libros. Pero a biblioteca Ángel Casal é máis que iso, non? Como non a definirías? Que tipo de actividades ou que se pode atopar un usuario? Esa é un pouco a idea que, sobre todo en Santiago, porque, aquí en Santiago estamos marcados por unha biblioteca universitaria que ten moito peso e moita valía, pero, claro, os fondos, os nosos servizos son moito máis diversos. A concepción actual da biblioteca é como un espacio multifuncional, donde teñan cabida todas as manifestacións culturais que se nos poidan ocurrir. Entón, pois eso, ademais do préstamo de libros, o espazo de lectura, que é a imaxe habitual que todos temos concebida, pois eso, teatro, concertos, recitais de poesía, incluso este ano fixemos un torneo de videoxogos, temos préstamo de videoxogos, temos para unha zona de audiovisuais para consulta, o sea, para ver películas, documentais, escutar música, unha zona infantil que é unha maravilla, a biblioteca, que é unha das zonas tamén que máis me gustan desta biblioteca, a verdade é que eso. Temos usuarios moi diversos e tanto os fondos e os servizos intentanse amoldar a eles. Bueno, por lo tanto, como decimos,
hai que acabar un pouco con esa idea, non, que dicía eu antes, de ir á biblioteca a estudar ou a coller libros. Que tamén, Claro, esa é un pouco a base, non? Pero logo, como que evolucionan este tipo de espazos, como nos estás a explicar, non? Porque ata campeonatos de videoxogos... Sí, intentamos amoldarnos un pouquiño o que demandan os tempos e a sociedade na que vivimos, pois eso, sabemos que agora os videoxogos pois teñen moito tirón no público infantil, intentamos facer un esforzo por intentar atraer sobre todo a unhas idades na adolescencia ou preadolescencia, onde os rapaces son un pouco máis reacios a visitar a biblioteca, entonces tamén se poden empregar como ganchos para crear eses espazos que sexan máis agradables e máis cómodos para eles. Bueno, que pareceme a min que hai unha certa idade na que un se desengancha das bibliotecas, non? Porque ao mellor cando o público infantil sí que vai, e como dicimos, o universitario tamén volve a ir ás bibliotecas, pero hai un tramo aí no medio na adolescencia que igual hai que traballar, non? Para que... Sí, é unha cuestión que nos preocupa a todos os bibliotecarios en xeral, porque, bueno, sí que, o que ben dis, a nosa sala infantil funciona que é unha maravilla, todos os días hai un montón de nenos lendo, facendo actividades, a verdade é que funciona moi ben. E despois están o público adulto, que é eso, que ven a maioría das veces pois, a estudar, a ler, ou a ler a prensa, pero bueno, hai unha franxa de idade na que os nenos non se amoldan, todavía non asumen a rigidez das plantas de maiores e se sinten incómodos na planta infantil, entón reclaman un pouquiño o seu espazo e estamos intentando facelo, estamos facendo un recuncho de mozos e mozas, cunha estética, cuns servizos que se amolden un pouquiño aos espazos de ocio que eles máis frecuentan. Entonces, a ver si con eso podemos pouquiño a pouco tirar deles. É un pouco o reto, quizáis, o obxectivo que te marcaches o chegar á dirección desta biblioteca? Sí, bueno, a ver, isto, como che decía antes, é unha biblioteca que collín cun funcionamento pleno, un barco que vai moi ben, se traballou sempre moi ben, entonces o máis intelixente sería asumir eso, que fose todo unha liña continuista, que asumindo todos esos beneficios dos que heredei. Pero sí que, bueno, unha parte que non só eu, sino entre todos os técnicos e todos os personais, gústame moito escoitar as demandas, porque son eles os que están máis en contacto cara ao público e son os que mellor detectan quizás as carencias ou as melloras que se poden producir. E por aí unha das partes que sí que me gustaría enfocar un pouquiño estas primeiras actuacións que podo realizar. Bueno, porque ti eres o director, pero claro, aí hai moita xente traballando para que funcione ben esta biblioteca. Non sei eu a nivel de fondos como se xestiona o que entra nese espazo. Pois, a ver, a adquisición de fondos hai unha parte que entra por doazón de institucións ou incluso de particulares que nos fan doazóns. Despois temos un equipo de especialistas que teñen repartidas todas as áreas de coñecemento, do lecer e do aprendizaxe. Entonces, cada un se especializa nesa área e ve as carencias que ten a nosa colección ou as posibilidades de mellora e por aí se fan as compras. E despois tamén damoslle moita importancia ás peticións que nos fan os usuarios. Temos unha parte destinada a eso, a que os usuarios cando ti chegas a nosa biblioteca e precisas un libro sobre a historia de Compostela para un reportaxe de mañán. E nos faz esa desiderata, os técnicos a estudan para ver se xa temos, se já temos na rede ou hai outras posibilidades, e se estiman oportuno, pois procuramos sempre atender esas desideratas de maneira principal. Bueno, xa nos foches describindo un pouco esos espazos, o espazo infantil, o espazo onde hai que estar en silenzo para que estuden case sempre os universitarios, esa outra zona que queredes habilitar máis enfocada aos adolescentes, pero é certo que o día do usuario tamén había unha visita guiada. Se che pregunto agora, así que nos describas un pouco unha visita guiada pola biblioteca, como nos describirías os espazos? Eu que vos recomendaría era que viñerades a facela. Claro. Encantado, seguro que algún dos técnicos que se encargan dela vos van a enseñar mellor que eu, porque coñecen a biblioteca dende o principio, cada un dos espazos. Pero, bueno, a biblioteca ten 4 andares de uso público. Na primeira, pois, poderíamos ver o salón de actos, que é un espazo multifuncional onde se fan todo tipo de actividades, unha zona de internet que tamén ten moita demanda, moitísimos usuarios veñen ali a empregar os nosos ordenadores, incluso a conectar os seus pola wifi. E despois na planta baixa temos tamén o fondo local, que me parece moi interesante, unha hemeroteca e a biblioteca, que tamén é unha das xollas da nosa biblioteca.
un primeiro andar que é infantil, que temos eso, adaptado espazos para todas as idades de ata 14 anos. Na segunda temos ese recunchiño de mozos e un espacio audiovisual e despois tamén onde están toda a literatura. E a terceira planta, que é o que decíamos, de coñecemento, de estudo, están todas as áreas de coñecemento e un espazo grande de mesas de lectura para donde se fomenta a concentración, ¿no? Con moito silencio, que poidan estudar e ler as súas necesidades. Bueno, pois ben feito está ese repaso, quédanos pendente ir coas nosas cámaras para que o vexan os espectadores, pero tamén animamos a todo o mundo, ¿no? A que vaya a coñecer a biblioteca, que se animen. Por suposto que sí. De feito, outro día falaba cun compañeiro teu que seguramente a poucos composteláns coñezas que non teñan o carné da nosa biblioteca. Todo o mundo soe vir, pero bueno, que eso, que veñan, que nos demanden cousas, que nos pidan esas visitas guiadas, que nos atenderemos moi gustosos e esperemos que podan disfrutar do que realmente facemos. Bueno, dicíamos ao principio que cumpre neste ano, neste 2018, está desde celebración 10 anos desta biblioteca. Non sei se hai algo preparado por aí para conmemorar, que somos moi de conmemorar efemérides. Si, os galegos somos moi de festas, non? Pois si, o 28 de marzo facemos 10 anos e si estamos traballando xa nesa celebración. Temos aí xa perfiladas algunhas cousiñas, pero bueno, temos que acabar de darlle forma e queremos que tamén sexa un poquinho sorpresa, co cal, cando se achegue a data, estaredes enterados. Bueno, sei xa que temos que estar aí atentos para ir apuntando todo o que se vai a facer, non? Bueno, de todas maneiras, como dicimos normalmente, xa facedes moitas actividades. Quería tamén que me contaras que é isto dos superlectores tamén. A ver, os superlectores é un pouco non son os socios de honra, sino foi son uns socios que dimos o Día da Biblioteca, o 24 de outubro, que nombramos tamén os usuarios que máis uso fixeron da nosa biblioteca, tamén tiveron un privilexio en canto aos número de préstamos e demais, tamén lles fixemos algúns regaliños, bueno, unha cousa parecida, semellante ao dos socios de honra. Ben, ides premiando un pouco entón a eses usuarios que máis se moven aí. Son a nosa razón de ser, entonces temos que tamén que se sintan queridos, non? Si eles realmente son os que máis empregan os nosos servizos, si eles demostran o seu cariño ca súa presenza, ca seu uso da biblioteca, que a mellor maneira que teñen de facelo, pois nós tamén ter un detalle con eles non nos custa nada. Dicías antes tamén que esta biblioteca a nivel de Galicia é unha das mellores. Como poderíamos ubicala na rede de bibliotecas? Como dicimos, é unha das bibliotecas públicas que ten a Xunta, non? Sí, é unha das bibliotecas nodais, claro, digo, seguramente o resto das direccións dirán cada un tirará para o seu, que as mellores son as súas. Claro, nós, bueno, somos o edificio máis novo, entonces seguramente en canto a instalacións, a situacións de confort e demais, non é o mesmo un edificio de 10 anos que un que teña 50 ou máis anos. Eu só podo falar maravillas da miña biblioteca, do meu personal, dos nosos usuarios, co cal, para min, vai a ser seguramente a mellor sempre. Bueno, pois, como dicíamos, animamos a todo o mundo que se pase pola biblioteca, que como ven, non é só esa idea que tivemos sempre das bibliotecas, senón que é un espazo cultural, finalmente, no que se poden facer moitas actividades, é un espazo de coñecemento, non? Porque será por coñecemento. Incluso un espazo de encontro, e ademais eso tamén os animo a que nos demanden cousas, que salga tamén deles, as necesidades que nós podamos cumprir para os nosos usuarios, que tamén teñen esa porta aberta, que nos demanden que ese nivel de exigencia que nos lo suban para ver si podemos estar a altura. Bueno, ademais que estamos sempre tamén con campañas de lectura para que a xente se anime a ler, porque cada vez lemos un pouco menos. É verdade que por internet lemos máis agora, xa que en papel, non? Pero bueno, sempre hai que incentivar un pouco. A chegada da lectura digital e da información digital parecía que iba a ser como o fin das bibliotecas. Todo o mundo anunciaba que parecía que íbamos a deixar de ter importancia. Pero, bueno, o amor pola lectura vai a estar sempre aí. A xente que sinte paixón por ler, polo libro, pola lectura, penso que, aínda que digas que se lee menos, eu penso que vai a seguir sempre. Entón, bueno, ese é o noso papel, seguir fomentando eso, seguir vendendo as bondades da lectura, que realmente é unha pena que si eso é certo de que realmente se lee menos,
pois intentar correxilo tamén. Entón, facer ver á sociedade que a lectura ten moitas cousas boas que lles poden aportar e facer moitas cousas alrededor do libro é un bo gancho para que todos volvan aí. Agora tamén, que falabas da lectura digital, pois tamén temos unha plataforma de lectura digital onde os usuarios poden descargar os libros directamente sin ter que pasar pola biblioteca, eles o perden. E creo que en breve tamén haber algunhas melloras, algunhas sorpresas con respecto a esa plataforma de Galicia Lee que van a ser moi interesantes. Bueno, é que a verdade é que hai que modernizarse, porque o mundo evoluciona moito. É verdade que son moi dos libros, de tocar os libros e de ler en papel, pero é verdade que hai que ir un pouco cos tempos tamén. Pois, Jesús, moitísimas grazas por acompañarnos, que sigan ben as cousas, que sigades traballando ben na biblioteca. Graciñas. Moitas grazas. Deixámolo aquí, volveremos mañá, como sempre, con máis entrevistas no Preguntoiro. Graciñas por acompañarnos.